Benvidos a unha nova edición do Faro de Nebra. Hoxe contamos co alumnado de cuarto, quinto e sexto con Sara e Elia. Bo día, Sara. Que tal? Como estás? Bien, Estás contenta de estar aquí no Faro? sí. Bo día, Elia. Que tal? Como te atopas? Bo día, eu tamén estou moi emocionada de estar aquí no Faro. Moi ben, pois se vos parece, imos directamente ao programa de hoxe, vale? A primeira pregunta é, empezamos por Sara, que é para ti o medo? Pois sentir que non estás ben, o sea, que non estás contento. Que tes medo de algo. Cando tes medo? Pois non sei. Pensa, a ver, en que situacións tiveste medo? Tivestes medo algunha vez? Sí. Recordas? Ahora mismo non. Vai pensando, preguntamos a Elia. Elia, Ok. que é para ti o medo? Para min o medo normalmente cando o sinto é cando vexo cousas novas ou probo cousas novas. En xeral, as cousas novas. As cousas que non sabes que vai a suceder e danche medo, imponche un respeto e certo actitude de medo, non? Sí. Recordas algunha situación na que vivises medo, que tiveses medo? Agora non recordo, pero creo que cando probei por primeira vez o guacamole. Porque non me suele gustar mucho, pero Que sensación de medo tiñas antes de probalo? Que pensabas que te podía pasar ao probar o guacamole? A verdad que é un medo sorprendente. Un medo Pues- ao guacamole, señoras e señores. pues tiña nervios, tamén porque a min non es que me guste toda a comida, entonces por se me iba a gustar ou non, porque eu son un pouco E ao final gustouche? Sí, Sí? Bueno, moi ben. Sara, recordas algunha situación de medo? Sí, recordo que unha vez de pequena eu quedara encerrada nunha habitación porque se estropeara a manilla. Ata que me abriron, tive medo. Porque estaba soa. Claro. Entón podemos decir... Bueno, non, estaba co meu irmán. Bueno, pero era pequeno. Pero Era pequeno. Entón podemos decir que a soidade nos pode transmitir medo, sentirse Sí. sós. E pensades que a veces é bo estar só, ter un espacio para estar só, ou sempre ides ter medo sempre que estedes sós? Soas. non sempre. non, porque se estás só, pois non tes medo ni nada, pois sí, pero se estás solo, pois non che gusta ou algo, pois non tes medo. Tedes algúns momentos nos que vos gusta estar só? Necesitades estar só a soas en algún momento? Por exemplo, cando vos enfadades cos vosos irmáns, chega un momento onde decides, bueno, mira, voume pa habitación, prefiro estar só e reflexiono e penso... Eu sí. Ti sí. Pero iso tamén pasa a miña irmá, que vai para a súa habitación, está un rato e despois ven e xa non ten enfado e xa está ben, entonces pois podría decir que sí. Moi ben. Mirade, polo Faro de Nebra nesta edición do medo pasaron nenos máis pequenos que a vos, todos coincidían en que tiñan medo á escuridade. Sara, a ti tes medo á escuridade? Ou é algo que pasa cos anos? Non, eu nunca lle tuve medo á oscuridade. E ti, Elia? Eu de pequena sí, porque na miña cama había un hueco para baixo da cama, pero xa non. Eu creo que co paso do tempo. Cada idade vai pasando o medo á escuridade. Moi ben, imos logo con outra pregunta un poquinho máis alegre. Que é a felicidade, que é a alegría, que cosas vos fan felices ou vos fan sentir alegres? Empezamos por Elia agora, viña. A min faime feliz como
pintar, cousas que a mí me gusta facer, manualidades, e tamén estar con miña familia e os meus amigos. Estar ca familia, cos amigos, vale? E ter un hobby no que estés entretenida e que podas disfrutar del. A ti, Sara? A min a felicidade é cando me estou ben, cando estou feliz, cando estou con alguén ben. Estar cunha persona na que te sintes a gusto, sí? Sí. Quen soe ser esa persona ca que te sintes a gusto? Meus pais Con papá e con mamá. e meu irmán. Moi ben. Elia, cal é o recordo que tes dun momento dos máis felices da tua vida? Cando, este ano non, o ano pasado, en Ano Novo, que viñeron os meus primos, os meus avós, estuvimos cenando e o pasei moi ben. E ti, Sara, tes algún recordo especial? Así dicir, este foi un día dos máis felices da miña vida. Non sei, ahora mesmo non recordo, pero Vos sentides felices na escola? Sí. Gustavos estar Sí. nesta escola? Eu Sí. creo que é a mellor escola. Vale, e fora da escola na vosa vida podes dicir, son unha nena feliz. Sí. Pois eso é moi importante, que seguida así durante toda a vosa vida e disfrutade moito de cada momento e a superar todos os medos con felicidade. Vale. Pois moitas gracias por participar neste faro de Nebra, o faro do medo e o faro da felicidade ou da alegría. Moitas grazas. Gracias a ti. gracias.